O día da poesía chamou unha mestra de tallo, por ver se me apetecía publicar o meu traballo. Colaboro coas mestras, estou contenta por eso. Así verán que hai poetas no concello de Ponteceso. Nunca me botou de menos porque non me coñecía. Dixéronlle as nais dos nenos que eu escribo poesía. Dedicado aos receifeiros saíron como primicia nas páxinas de Bergantiños en Radio Voz de Galicia. Este detalle gustoume e pareceme moi ben que o meu apelido e nome saísen con elas tamén. Éramos 5 mulleres, as 5 con enerxía, unhas cantando cantares, outras lendo poesía. Xuntas as 5 mulleres parecíamos máis listas, con poesías e cantares rodeadas de periodistas. Aínda hai grandes talentos, moitos máis que eu sabía. Algos foron descubertos grazas a Xosé María, porque este Xosé María a Galicia quere lle ben. Dixo que lle sacaría moita cultura que ten.